Esta semana foi tamén para darlle unha volta ás cuestións organizativas e de xestión da ESE de Chantada. O luns día 12 tivo lugar unha asemblea da sociedade no Círculo de Chantada e ali falouse de varias cuestións que nos trasladou o secretario José Manuel Taboada. Asistiron unhas 30 persoas. No apartado deportivo tocáronse varios temas comezando polas marchas e benvidas de adestradores e facendo balance. Creíamos que, inda que deportivamente, mirando a clasificación, claro que foi un ano, digamos, malo, porque descendemos os dous equipos, non? Pero mirando no objetivo que nos buscábamos, pois, deuselle moitos minutos a xente moi nova, a totalidade do equipo era prácticamente de Chantada ou da Zoa, bueno, creo que un pouquiño a mellor de non tan mala sorte, pois a mellor hubiéramos tido outra sorte, non? Descendemos por eses arrastres, pero bueno, non hai nada máis que obxetar, non? O B, pois era un equipo que xa a priori iba a competir nunha categoría complicada, que era a primeira regional, e, bueno, ter que completar a última hora as dúas plantillas, pois, digamos que quedou mermado, entre comillas, un pouquiño, e, bueno, competiu, creo que, francamente ben, deu a talla, exceptuando 3 ou 4 partidos nos que foi goleado, nosotros, pois, bueno, foi competindo bastante ben, bueno, a categoría moi exixente, bueno, tamén se produxo ese descenso para a segunda regional, que non é dicir que seña a categoría propia dese equipo, non? Que pode ter aspiración a volver á primeira, pero, bueno, eu creo que faltan ainda moitos mimbres para consolidarse nesa categoría, non? Despois timos a xuvenis e cadetes, os xuvenis tamén fixeron un ano moi competitivo, un ano, digamos, chamémoslle de transición, posto que incorporábanse xogadores novos, bueno, competiron quedando nunha zona noble da táboa, non? E a alegría, digamos, este ano do clube, pois deunola os cadetes, non? Competiron tamén bastante ben na súa categoría e, bueno, acadando ese título de Copa de Clubes, non? Que conseguiron en Carballiño, non? Este punto xerou debate e recollida de opinións diversas entre a masa social. Houve opinións de todo tipo, non? No que a maioría dos que estábamos opinábamos que o camiño a seguir era este. Houve algunha idea tamén que propoñían outro tipo de forma de querer levar o clube, pero, bueno, nos, así como dixemos a principio de tempada que íbamos a apostar plenamente por isto, decidimos e tímoslo totalmente claro que mentre nós estemos nesta directiva, pois que vamos a seguir ca política da canteira todo xente da zona, non? O apartado económico foi outro dos puntos importantes. Un ano despois da renovación da directiva fixeron este balance. Aprobouse nesa acta a deuda que acarreaba o clube, non? Nos conseguimos paliar os gastos todos da tempada, quedando un pequeno superávit, e incluso conseguimos, pois, devengar sobre 2.000 e algo euros a deuda que tiñamos anteriormente, non? Polo tanto, tampouco houve nada que falar máis dese punto, e tamén se aprobaron con total maioría, non? Adriana, unha das integrantes desta directiva, ratificou a súa marcha por cuestións persoais e incorporouse o porteiro Guitián, que deixa a práctica do fútbol pero seguirá vencellado ao clube dende a directiva. Por outro lado, tamén seguirán a traballar na organización de eventos sociais para recadar fondos e para dinamizar a vida social e cultural e conectar co pobo.